Hola. Aparcada aí. Moi buenas. Avíseme aí. A parar quietos ou... Dixo yo outro día, iba che contar, dixo outro día, eu dixo, eu teño cartos, para ir pasar o que me queda de vida a Santo Domingo. Teño que morrer ao día seguinte que chegue. Pero polo resto non teño problema nenhum. Que tal? Como estás? Moi buenas. Moi buenas. Avísame aí a Richard Gere, que quero falar con ele un momentillo. Avísame aí que está aquí Pepito, Pixie Dixie. Avisa aí. Eu pague un pouco. Nos dá aí a luz así. Que me avisa aí a Richard Gere, que está aquí Lito, Pixie Dixie. Ah, no. La madre que me parió. ¡Richard! ¿Qué pasó? Ño. ¿Qué pasó aquí? Ño. ¿Qué tal? Hola. Hola. ¿Qué tal? Ven. Alejandrita. Perdón. Son Lito, joder. ¿Qué lindo? Ah, xa non te acordas de mí. ¿Usted quién es? Que estuvemos, fomos mozos 3 anos, joder. Fomos mozos 3 anos de 91 ao 93. Ah, bueno, Lito! mozos, Mozos no. do 91 ao 93. Liámonos 3 veces. 3 veces, unha no 91, a 92 e 93. Señor, acordado. Señor, Da igual. é a cousa aínda colea. Bueno, Pasa que disquí. agora fagolle colear eu solo. Un Dime. día malo teno calquera, ¿no? Sí. Daquela era bastante tontiña, eu. Sí. E mira tú que podías estar casada ahora conmigo. Podería, sí, Y pero... sin embargo, ahí estás. Sí, Casada con Richard Gere. efectivamente. Xa me dirás tú a min que ten Richard Gere que non teño. Pregunto, No, é guapo? é guapo? Sí. E aparte de ser guapo, É actor de Hollywood? actor de Hollywood. Moi E ben. aparte de ser guapo e actor de Hollywood, Millonario? bueno, pero aparte de ser guapo, actor de Hollywood y millonario, ¿qué é? É un filántropo? Filántropo. Joder, xa che vale. Que? E a mí non me deixabas por aí, non me deixabas dar aí. As veces que lle tiño eu de facer filantropía, dixen que seña con túa cuñada, os 3, nada. E agora Vamos a mete ver, mete Lito. esta mierda esa como americano. Podes saber que carallo queres? Chámame aí a Richard Gere, por favor, que quero falar con él, joder. Pa que? Coño, pues estamos veciños, somos veciños de Oleiros de aquí, joder. Tenemos que falar entre os veciños, digo No, eu. pero que Richard non pode salir ahora. É lo que está facendo. Pues Nada, pues está jubilado. Está jubilado e está na horta. Está plantando cebolo. Richard Gere está plantando cebola. Sí. Hostia. A quen se yo conte? Sei como me dices que están traballando na Diputación. A ver, vamos a ver. Chamai ou está pasando? No, que me estás cansando e ao Que me final... chames a Richard- Vouche aporrear aos de seguridade. Ojo, cuidado. Ai, son de seguridade. Correcto. Ah, pensei que tiña unha tómbola ou algo. Ah. ¿Quién? Sentarse. Queresme decir dunha vez que queres? Solto choscas pa pagor de seguridade. Este roi, eu solto choscas. Quería... Lito, que queres? A ver, que vou querer? Primeiro de nada, dime ti que... Non é que quero eu. Que quere Gere? Quere o que quere? Que quere Gere? Quere o que quere? Que quere Gere? Quere?
Quere, quere. Que Que quere, quere, que Pero quere, que quere, que quere, Quere. quere, que quere. Que quere, quere. Quere, quero, que quere, quere. Quere, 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 quere. No me vale. Eu a Richard Gere non lle gardo rencor tampouco por collerme a moza, non pasa nada. Que non fun túa moza. Bueno. Pero quería meter, se lle apetece, que se metera con nós na cuadrilla de cazadores de Oleiros e alrededores. Chega hasta Bayona. Así. Ah, Sí. ibas por eso, ¿no? Sí, que metelo na cuadrilla de cazadores, que seguro que lle gusta, e ven pola mañá con Un pouco nosotros raro, os ¿no? domingos O sea, cazar. creo que ves buscando outra cousa. No, ¿no? como vir buscar, eu se o fago é por él. Xa. Acabará de mudarse aquí, a mellor non sabe ni xogar ao dominó, e terá que facer amigos ou algo. Entón metes aquí na cuadrilla de cazadores e os domingos pola mañá vai cazar. E que ten que facer para meterse na cuadrilla de Nada cazadores? de nada, ¿No? nada. Nada. Psicotécnico é listo. Psicotécnico. O psicotécnico ten conocimiento, ele é capaz de cruzar un semáforo solo. Perfectamente. Pois pasa o conocimiento. Perfectamente, sí. Pasa o psicotécnico. Bueno, a ver. Digo que pasa todo o mundo psicotécnico, no. Pixi Dixi non pasaron. Por eso lles deron escobas en vez de escopetas. Tamén a Pixi é mellor, agora ainda puxa as gafas. Pero antes matou os cas, disparaba os cas e me disparaba os chips. Vale. E Bueno. aparte de pasar os Nada, psicotécnico, ten psicotécnico algo é máis listo. que É unha facer? foto, pídenche unha foto. Unha foto, de carné. Vale, nada O máis. psicotécnico é listo. Nada máis. É listo, o único terá que pagar ao mellor a cuota de a cuota. Ah, aí xa entramos un pouco máis Bueno, en materia. unha cuota. Xa. Unha cuota que ten E que pagar. canto sería a cuota? A cuota que pagamos todos, a cuota de cazadores, a cuota. E cal sería a cuota? $3.000. Sí, estamos traballando en dólares ahora por $3.000. $3.000 ao ano. Tomes. O sea, estamos locos todos ahora. Digo unha cousa, Digo unha cousa, digo 3.000 ao mes e aproveitándome de que Richard Gere podían meterlle 5.000 e deixo a cousa en 3.000 igual. Ajá. Sí, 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 Porque Pixi Dixi pagan 3.000 euros ao mes de cuota. Claro, pasa que tuveron que vender as escopetas para pagar a cuota. Vale, vale, vale. Sí. Pues Pero- por eso levan a escoba, porque venderon as escopetas. Pero da escoba non era por lo psicotécnico. Bueno, non me acordo, é igual. Xa. Serían 3.000 ao mes. Que pasa? Que nós pensamos Pixi o vocal e Dixi o tesorero. Nós pensamos que non vai andar Richard Gere todos os meses andando pagando 3.000 para arriba e para baixo. El que pague todo o ano xunto. Para non andar molestándose, para vente para aquí, andar con decimales, dame pena andar molestando. En vez de pagar 3.000 euros ao mes, paga o ano inteiro, que son 50.000, e listo. E aí xo. Sabes que pasa? Veña, Sabes que pasa, Lito? Hai facer ilusión vir cazar, ca escopeta deixo eu a miña, tras, O que pasa é que o meu home Sí. está totalmente en contra das armas. Pero non é americano. Sí. Sí, É americano e está en contra das armas. efectivamente. Iso é como se un esquimal está en contra dos cubitos de hielo. A ver. O meu home é o fundador da Asociación contra o Rifle. De feito, el cada ano dá 150.000 euros a esa asociación. Mejor me lo pones.
Como? Dá 150.000 contra o rifle. Contra o rifle. 50.000 a favor. Vaise ver que sigue en contra. Pero vamos a ver. No. Claro. Xa, pero é que a súa conciencia non llo permite. Non lle permite. A súa conciencia. Aparte en conciencia, pensei que era americano. Ten conciencia. Pero vamos a ver, que non disparamos a naide, Como non? No, eu teño un cartucho con que veo a escopeta. Nada, nós vamos por aí, por salir da casa, dar unha volta e Vos tomar uns cuba libres. non disparades aos animais. Bueno, no. Vas por aí, por andar, Por emborracharse. eso, o outro día, Sí. iba eu por Oleiros. Tes un pouco de acento americano ahora, o que pasa? No, estou recordando, iba eu por Oleiros e encontreime con unha manada de jabalís. Así? Sí. Ostras. Pero igual non era jabalís, igual era xente da zona. Como xente da... Porque aquí fixeron unha cousa que isto é terrible que pasou aquí, Aquí deixaron a xente fea por aquí, a xente guapa está toda en Santa Cristina. Levaron para Santa Cristina toda a xente guapa ali, van pola playa todos guapos. E os feos mandaron por aí, por fora, polos alrededores. Bueno, dame igual. O caso é que o meu home non vai querer entrar na asociación de cazadores. Sinto moito. Moitas gracias, Lito, Bueno, por vir. pero pode salir en un momento falar, que prefiero falar con No, Richard non pode salir. Que salemos, No, que non quero pode. falar con Richard Guerra un Pero que momento. non pode salir. Que lle queres a Richard? Porque xa que non se vai meter, interésame, se non lle interesa A a él caza. non lle interesa a Vale, caza. Vale, teño un fillo. Me alegro. Janta para escopeta aí, no, que chos. Teño un fillo, el non quere caza. No, non quere caza. A la mierda os dos por aí, venga, chao, fuera, chao. Cazadores de Decatlón, yo chamo eu. Mira, teño un fillo que é director de cine. Sabes como se chama? No. Oliver Paxe. Oliver Paxe. Sí, medio hippie. Non me Pero é suena. director de cine. No actor como a Richard Gere. No actor. Actor é calquera. Bueno. Mira Mario Casas. Pero que é director, o teu Director fillo. de cine. E que películas fixo? Fixo películas. Como cal? As que pon directes vai. Pon directes vai, el fixo estuvo na BBC. BBC. Bodas, bautizos e comunións. Lito, por Dios, me toques, se me toques. Xa está. O chaval que ten a ilusión de ser director de cine, eu creo que hai que apoiar, axudar, e quería ver, ten unha idea dunha película para Richard Gere, e eu axudaríalle porque ao mellor é teu fillo, porque eu... Fillo de quen? Cando estivemos liados, tú podes ser fillo teu. Non flipes, Lito, Bueno, non que flipes. é porque eu salpico moi fuerte. Quero dicir, pode ser fillo teu e non nos demos cuenta. Escoítame, a ver. El quer falar con Richard Gere para contarlle a película. Vale, pois vou falar un momento con Richard Gere porque ao Como mellor... lle chamas a él? Ri. Pero bueno, que ao ser cousas de cine, igual lle Igual interesa. vale? Avisa moi eu. Vou falar un momento con el. Non te vas a arrepentir. Vou chamar agora ao chaval. O sea, que sois de seguridade, non? Carai. Entón, por exemplo, si unha persona quixera entrar, que farían ustedes? Paralo, moi bien, perfecto. A teoría está na toda, non se move de aí. Oliver! Non vai, Oliver! Que tal, pai? Dame besos, o fillo. Mira, que tal, Oliver, como estás? Ben, Estás aí, sí, señor, Como va? Ben, conseguiches falar Sí. con Richard? Sí, con Richard. Tío, encantado. Conoceume, dixo, tú eres Lito, da Panorama. Dixo, no, son... Sí, Richard, bueno, un tipo honrado, que tío, pelo blanco, tío, espectacular. Entramos, entón, para... No, porque ten os obreros, dixo. Está metendo R. Entonces, ten lío e... Vai vir el aquí para fora. Vai vir el. Pero, bueno, pero gustoulle o argumento da película? Sí. Muchísimo. Que ben. Non lla contei. Non lla contei porque dixen a mellor que lla contestí. Claro, tú contas a película. Eu poñome moi nervioso, non? Contalle como me contas a mí, vale? Que a película é boa, joder. Tú contalle a él e xa está. Aí ven.
Vai. Perdón, Lito, que Richard non pode salir. Non lle prendo o cebolín. No, é que parece ser que lle picou unha avispa na horta e ten moitísimo sono. Collo unha avispa e ten sono. Sí. Pero desde cando a picadura da avispa dá sono? Bueno, é que ele é americano, entonces non distingue a picadura da avispa dunha mosca sesé. Entonces di que ten sono e... E a parte de americano, gilipollas. Sí, señor. Solo vende perfectamente. Sí. Pero que da igual, que... Bueno, este é o meu fillo. Hola, Oliver ¿qué tal? Paxe. Que tal? Alejandra Guere, porque ali coño un apellido de... Bueno, Pero contade, mamín, de que vai a película. Contalle a película un pouco aí, vente aí. Contalle A película... A película é preciosa, Sí. Unha idea que tuvo un chaval, unha idea espectacular. Eu- Lo nunca visto. É unha... Never come on. Only. Eso, nunca visto. É unha escort... Unha? Unha escort. Un Forrest Gump. No, é unha traballadora de índole sexual. Unha... Sí, que Unha vende chavala que seus... polas circunstancias da vida, Sí. de que seus pais eran drogadictos, o que fora. Unha chavala porque era eso, chavala que vivía deso. Sí, unha e chavala. a contratan para facer un... E contrátala para facer un traballo. un servicio. Sí, un servicio. Sí. De acompañamiento, de acompañamiento. E o contratado o contrato... Ese é bueno, dilles. O contratador O contratador, o chaval, ten moitos cartos. moi rico. No? É moi rico. Guapísimo, un galán. Sí. Aí sería Richard Gere o galán. Sí, exacto, sería Richard Gere. E o que pasa, que aí é o tema, que o paciente no, O cliente. O cliente enamórase da prostituta, neste caso. Bueno, Sí. hai unha escena... Hai unha escena, conta Sí, ya, preciosa. Como é? Bueno, como é a escena? Non me Sí, acordo. bueno, hai unha escena que van de compras... Van a tienda. Sí, empezase a probar ropa moi Buah, cara. preciosa. Un primeiro plano dun Solo tacón Pep, o que coche. sale... Aí Sí. bueno, temos moitas... Que pasa? Que depois hai tanto química que Que se enamora. enamórase. Sí, enamórase, e claro, bueno, eso imagínate, Sí, non? Que- para. E como se chamaría a película? Dirty Woman. Dirty. Porque como ela é dirty, dirty, aí fala, sabes? Dirty. Sabes, como ela é... No, entende como... Sí. Tú velo ou non ves? Dirty Woman. Dirty Woman. Dirty Woman. Dirty Woman. Sí. Dirty. A min é espectacular. E non sería mellor que lle chamases Pretty Woman? Pretty. Pretty Woman. Porque ela vai moi apretada. Entón, Pretty Woman. Sí, gustame. Pretty Woman. A ver, Pretty. perde forza, penso. Pero bueno, vale. Director. Eu deixaría... Bueno, vai. Era Vos bonito. sodes tontos ou que vos pasa? Ou creedes que eu son tonta? Esa película xa existe. Así. Sí, de feito o protagonista era o meu home Richard Gere con Julia Roberts. Pero, joder, Pero a mellor é unha película que non botan moito na tele, unha película que non No, é unha película que botan 3 ou 4 veces no ano en todas as canles. Iso é platos combinados, pero bueno. Te repite moito a platos combinados. Ojo, que ten música, sí. Fíxenlle... ten banda sonora compañería e o famoso compositor e cantante Roy Méndez. Roy Orbison. Roy- Sí. Roy. Fíxenlle unha adaptación. Sí. Sería... Cántalle como sería. Sí. Dirty woman, Walking walking down the down the street, dirty woman, the man who want to É be... inventado. Dirty woman. Pero podes adaptar tamén con Pretty. Sí. Podería entrar Pretty, non habería Ide problema. rañala por aí abaixo, vale? Xa bastante tempo vos aguantei. Que non entren. Pois nada. Non sei se esperar ao cambio de guardia para ver os outros dous pollos que veña. Bueno, non pasa nada, hombre. Pero quédome, papi, quédome sen película. Xa, pero me digo unha cousa. No, E é se que- faz... Espera, faime que saber. E se faz unha película contando a vida de teu pai, contando a miña vida? A ver, ti non eres o meu pai, en realidad. Joder, non son o teu pai biológico, pero son o teu pai, digamos... Estou casado con tua mãe. Ahora mismo son oficial. Entende? Vale, unha película pensando a túa vida, sí. Non? Película Yo- que refleje o que tú me viches facer a mí na vida, non vai ni menos. Teño algo. Como teño sería? algo. Como chamaría a película?
oficial y pajillero.